Rueda adiantou esta mañá que a economía galega medrará por riba do 1,7% previsto para este ano e que tamén o fará nun 2% para o 2024. O titular da xunta, Alfonso Rueda, acudiu esta mañá a xornada a la gestión del diálogo social organizada pola Confederación de Empresarios de Pontevedra. Nese escenario, o presidente do Executivo Galego avanzou que o Produto Interior Bruto de Galicia medrará por riba do 1,7% previsto para este ano, a vez que xamos amosou confiado en que para o 2024 a economía galega supere o 2% do PIB. Imos medrar, tiñamos unha previsión de crecemento de 1,7% para este ano. Vamos a superala, digo en Galicia. Previsión de crecemento realista, é moito máis fácil facer previsións máis optimistas, foi o que nos dixeron cando a pusemos, e despois pois, quedarse corto e, e empezar a buscar excusas. Nos dixemos un 1,7% e todo indica que esa previsión de crecemento afortunadamente se vai superar. E o ano que ven, que parece ser que vai ser un 2% en media nacional, tamén creo que estaremos en disposición de superala. Iso, lóxicamente, non o consigo a Administración, pero non o consigo a Administración solo. Iso é porque funciona o tecido económico e porque non os planificamos aceitadamente. Rueda afirmou que hai razóns para este optimismo realista co futuro e atribuiu estas perspectivas ao marco de estabilidade que ofrece o Executivo Galego coa súa xestión. Na súa intervención, o presidente da Xunta volveu a reclamar ao goberno central maior axilidade e concreción no reparto dos fondos europeos, especialmente en sectores como o do vehículo eléctrico e conectado, que será xeto dun terceiro PT, e pediu tamén ao executivo nacional que deixase as comunidades xestionar estes fondos.